Moi boas. Estamos en Outes, vou participar na andaina, sigo sin poder correr. Así que percorrido de 15 km, 670 metros positivos. Está a punto de salir o trail largo e corto e depois xa saímos nós. O percorrido é como o do trail corto, pero evitando as zonas máis técnicas. Así que nada, vamos seguir andando, que é o que nos toca mentre non recuperamos, a ver que nos depara esta andaina. Que hai un paso, creo que iban a poñer unha corda, a ver se a puxeron, para que podades botarlle a man. 3, 2, 1, adiante. Venga, moitas gracias a todos. Disfrutado do día. Está fresco. Casi. Sí. Coca-Cola. Temos o botiquín, No, que non usamos. Teño limpando a terra, que se caí. Vale.
É por aquí. Que nos perdemos. Ánimo, ánimo, ánimo. Ánimo. A comparación de un con outro. Ánimo. Ánimo. ¿Qué tal, amigo? Ven. Venga. Vamos. Vamos. Hola. Pois ata aquí a andaina de Outes, primeira vez que estaba neste trail andaina, xa que estivera no 2019 no trail subido ao Tremuzo, pero este era noutro lugar, polo que non coñecía nada do que nos íamos a topar. O percorrido da andaina era semellante ao trail curto, con varias variacións. A primeira metade era igual, pero evitamos os cortalumes e subimos por camiños máis transitables. Mágoa da néboa porque seguro que nos negou unhas boas vistas, baixada máis técnica e divertida, xa que o reto era non caer e baixar as rastras. Depois, dende o avituallamento, íamos por camiños distintos ata os últimos 2 km, onde volvíamos todos polo mesmo percorrido ata meta. A distancia polo reloxo foi de 14,3 km. O prezo por participar foi de 7 euros e os puntos positivos, pois boa información da proba, varias distancias a escoller entre 14 ou 25 km para o trail e andaina de 14 km, sen problemas para aparcar relativamente preto, recollida de dorsais o mesmo día e voluntarios ao longo do percorrido, moi boa marcaxe do percorrido, aínda que tivemos aí un pequeno percance e casi nos equivocamos, pero foi máis culpa nosa porque as marcas e as cintas víanse ben. Un avituallamento intermedio completo, o avituallamento final tamén moi completo, e servizo de duchas a 500 metros aproximadamente da meta. Os puntos a mellorar, pois non notei nada en falta, polo que pola miña parte estivo todo ben. E recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras, aínda que de momento tocan andainas.